O Bloque Nacionalista Galego levaremos ao vindeiro pleno municipal unha moción para defendermos o sistema público de atención á dependencia e para mellorarmos o servizo de axuda no fogar. Facémolo porque a situación actual é insostível e profundamente injusta tanto para as persoas dependentes e as súas familias como tamén para as traballadoras que sosteñen estes servizos. Hoxe en Galiza, máis de 2.000 persoas agardan por unha valoración de dependencia cunha media de 361 días de espera. Somos o territorio do Estado que menos inviste por persoa dependente, pouco máis de 1.300 euros ao ano, fronte aos case 2.000 da media estatal e moi lonxe dos case 3.000 de Euskadi. Isto tradúcese en recortes, en axudas miserentas que non cubren ningunha mínima parte dos custos e nunha cada vez maior privatización dos coidados. Só no primeiro semestre deste ano, o Servizo de Axuda no Fogar perdeu máis de 1.000 usuarias e usuarios en Galiza e os centros de día case 3.000. Mentres, a resposta do Partido Popular é insistir nun modelo asistencialista absolutamente insuficiente, con axudas que non chegan sequera aos 400 euros mensuais cando unha praza de residencia supera os 2.000. É evidente que a política da Xunta do Partido Popular pretende devolver os cuidados ao ámbito doméstico e, sobre todo, ás mulleres. Nun momento no que a arestora, o 82% das coidadoras no fogar son mulleres que moitas veces teñen que deixar o seu posto de traballo. En Vigo, a situación é especialmente preocupante. Temos preto de 8.000 persoas con dependencia recoñecida, máis de 14.000 maiores de 65 anos que viven soas e unhas 2.200 viguesas e vigueses en lista de agarda para o SAF. A Xunta esgota a bolsa de horas autorizadas por o SAF de Vigo e deixa as persoas sen resposta, mentres ao tempo retira 17 millóns de euros do orzamento para este servizo no conxunto de Galiza nos últimos 2 meses. Pero tamén temos que falar das condicións laborais das traballadoras do SAF que continúan a ser extremadamente precarias. Salarios baixos, sobrecarga de traballo, contratos fraudulentos e mesmo ausencia de medidas de prevención de riscos. O tráxico asasinato este verán dunha traballadora no Porriño demostrou con toda a crueza que sen medidas de protección reais e inmediatas está en risco a súa propia vida, polo que é imprescindível actualizar e mellorar os protocolos e incluir neles a suspensión cautelar temporal e inmediata do servizo diante de calquera denuncia ou por ameaza ou por agresión. Con esta moción, o BNG defende que o Pleno do Concello de Vigo exixa á Xunta reverter os recortes, que incremente o financiamento até un mínimo de 20 euros por hora, amplíe a carteira de servizos e garanta protocolos de protección efectivos fronte á violencia no SAF. E instamos tamén ao Goberno Municipal de Abel Caballero a que atenda dunha vez as demandas do Comité de Empresa do Servizo de Axuda no Fogar, que supervise de maneira rigorosa a nova licitación en curso e o respeito estricto ás condicións laborais e que estude a posibilidade de remunicipalizar o SAF para que pase a ter xestión pública directa. En resumo, desde o BNG reclamamos un compromiso firme coa defensa dun verdadeiro sistema público de atención á dependencia e de cuidados. Porque non se trata só de números ou de contas. Falamos do dereito das persoas maiores e dependentes a viviren con dignidade e do dereito das traballadoras a seguridade laboral e condicións laborais xustas.